No mes de xaneiro deste ano, Pontevedra despediu a Javier Albatros, pintor, músico, fotógrafo. Na súa vida tocou diferentes paus artísticos, sempre preocupado por facer que a súa cidade entrara na modernidade. Iniciativa que de alguma maneira recollese o que foi o espírito dunha época nesta cidade e dunhas persoas que fixeron todo o posible porque Pontevedra entrase nos circuitos dunha, imoslle chamar, modernidade xeracional. Esta modernidade trasladouna á súa faceta empresarial. Nos 70 abriu o PAF Albatros, que moi pronto se converteu nun punto de intercambio xeracional. Foi o primeiro PAF que houbo en Pontevedra nunha nova liña de entender a noite e as circunstancias que se producen na noite, non só de lecer, sino de intercambio humano, de intercambio xeracional, de poñer en marchas iniciativas musicais, artísticas. No PAF Albatros realizábanse performance, no PAF Albatros facíanse exposicións de fotografías e obra plástica. Agora os seus amigos homenaxearán a súa vida. Será este venres a partir das 8 da tarde no Café Bizarro, na cafetería do Club Náutico de Pontevedra. Falarán da figura de Javier, desde distintas ópticas, do que foi o seu legado, tanto desde a amistade, como o seu legado artístico, como fotógrafo, como home preocupado polas correntes da arte, polo que foi o papel de Javier como fotógrafo, que foi outra das súas facetas señeiras primordiais, e do que foi este Javier que comentábamos, moi ligado ao mundo da música. Ademais, está prevista a proxección dun pequeno documental sobre a súa vida e a actuación da banda pontevedresa Black Stones.